Dando de volta a celebración da guerra de que 20 anos non son nada, nós consideramos que 10 anos son moito. Se voltamos a vista atrás, nestes dos últimos lustros, veremos como cambiou todo. Seres queridos que se foron, outros que viñeron, como medraron os nosos pequenos, as canas que foron chegando, as gafas que xa non podemos prescindir, pandemias, mecanas que explotaron, crisis mundiais, guerras, pero tamén dulces de concertos con innumerables programas diferentes, notadoiros de tantos carios grandes, coro de banda infantil e juvenil, intercambios con outras agrupacións, convivencias musicais de fin de semana, centos de rapaces e adultos que teñen pasado por estos atrís, a grabación dun disco, como vedes, moitas cousas, e sempre ao abeiro do impulso infatigable de Iván Martínez Sá. Hai 10 anos empezaba esta andaina, primeiro, na súa cabeza de Iván, como creador desta banda, e pouco despois, nos fixesta os grandes proxectos ao redor da mesa dun bar. Na cal, un grupo de personas comunidades a la primavera de 2013 empezamos a darle forma xurídica e organizativa a Asociación Banda Filarmónica de Lugo, para finalmente dar con o noso concerto inaugural en Cerro da Llanada. E unha asociación sen ánimo de lucro de carácter formativo cultural nesta envergadura e dificultade logística que se manteña viva tanto tempo é casi que unha milagre. É por ello que queremos dar as gracias ás institucións que dun xeito ou outro teñen contribuído a que esta banda este hoxe. En primeiro lugar, a Deputación Provincial de Lugo e o Concello de Lugo, que como principais axentes programadores confían sempre en nós e patrocinan moitos dos nosos concertos. O Conservatorio de Música Xoán Montes de Lugo, que sempre está aí para colaborar con que sexa menester. O Círculo das Artes, que nos veu nacer, o noso primeiro concerto, nos acolle hoxe de novo, como tantas outras veces. A Sociedade Filarmónica de Lugo, a asociación nai desta banda, e nomeadamente ao seu, ao noso secretario José Luis Díaz, persona por a que este que lles fala xinte unha sincera admiración e afecto. O Obispado de Lugo, personalizado nas figuras de David Varela e Luis Castilleira, o Obispado nos cede, con total altruismo, un magnífico local, sede desta banda local, non podemos estar máis agradecidos. Por último, e por lo tanto, a institución máis importante de todas as que citamos hoxe, as familias destas rapazas e rapaces, por o esforzo que facedes de xeito constante e puntual, e achegados aos ensaios, concertos, cursos, convivencias, demostrando sempre un verdadeiro compromiso que interesa por a formación e educación dos vosos fillos. A todos, moitísimas gracias.
Obrigado.